Comezaron no 2011, dende aquela o proxecto foi medrando ano tras ano. A extracción de algas converteuse para moitos mariñeiros de Illa de Arousa nunha fonte de ingresos fundamental. A día de hoxe son 12 os barcos da navalla de Longueirón que tamén se dedican a recoller as coñecidas como ervas do mar. O volume de produción dende os inicios do proxecto foi medrando de xeito exponencial, ata roldar agora as 260 toneladas. O primeiro ano sacáronse sobre 15.000 e pico kilos das diferentes algas que empezaron a traballar, e ahora mesmo estamos sobre 160 toneladas. Os mariñeiros da illa recollen ata 6 variedades distintas de alga, entre elas as populares leituga de mar e guacame. O seu destino final é o sector da restauración. O proceso de venda é directo, do pósito ás empresas. Vemos que cada ano temos máis pedido de diferentes especies que temos. Vemos que vai indo pouquiño a pouquiño subindo. Aparte desto, que consigues con o extraer esta alga, que a sacas de que vaya ás playas ou ás zonas de marisqueo a pé e flote, e máis consigues diversificar o que o traballo da cofradía. Un traballo que se diversifica abrindo paso tamén a novos mercados. Os Países Baixos, Francia ou Alemanha son algúns dos principais compradores deste produto arousá, aínda que as fronteiras, polo que nos explican dende o pósito, seguen a expandirse. Todo vai para a restauración, basicamente para países da Comunidade Europea. Estáse mirando incluso de entrar no mercado asiático. O desembarco en Asia polo de agora semella máis doado que no mercado local. A pesar de convivir con elas a cotío, tanto na illa como no resto da nosa contorna, aínda non hai un costume de introducir as algas nos nosos pratos. Sei que no fondo simplemente é cuestión de probar. Eu penso que ha de acabar introducíndose na restauración como en Europa. Isto é todo probar e utilizalo. É dicir, facerá falta un tempo de adaptación á xente para que utilice máis. Máis de 20 persoas traballan xa na recolección das algas na Illa de Arousa. Para apañalas hai que mollarse porque son extraídas por mergulladores cortadas con moito cuidado cun fouciño. A clave seica é deixar a raíz na pedra para que o impacto nos fondos sexa menor e para que a planta volva a rebrotar para a vindeira xeira.